Alrededor de un centenar de bomberos de los grupos de emergencia supramunicipales de Galicia se manifestaron este jueves en la calle Progreso frente a la Diputación para denunciar la situación que atraviesa el servicio. La protesta se enmarca en el conflicto laboral abierto con la Administración provincial y que ha derivado en la posible convocatoria de una huelga indefinida. Levamos moitísimos meses intentando negociar un cambio de modelo, Lugo aceptouno, o resto de diputacións pois non, mantivemos unha reunión co presidente, sí, moi boas palabras, pero non hai avances e, bueno, ao final o modelo ten que cambiar, non se prestan os servicios de emergencias, hai servicios pechados e esa é a nosa loita, ao final teñen que integrar os GES dentro da estrutura da Diputación e tomarse en serio as emerxencias. Vimos dunha vaga de lumes, imos camiño de outra e camiño dunha folga, seguramente, sin avances. E a folga está baixo mínimos, xa? Sí, bueno, estamos baixo mínimos, pero, a ver, a xente ten que entender, nós para ir a unha vaga de lumes, para prestar certos servicios a nivel provincial ou fora da provincia, eso requiere dunhos reforzos voluntarios. Nós non podemos deixar desprotexida a nosa zona de cobertura en ordinario para desplazarnos fora. Se nos poñemos en folga, eses reforzos non se van a facer, entonces non se vai poder sair da zona de intervención de cada servicio. Ainda temos que, en asamblea, ratificar como se secundará esa folga, pero, bueno, ao final vai influir na prestación do servicio, sempre influye. Ao final fanse, o que digo, fanse reforzos, fanse horas extras, as plantillas de 12 están sin os 12 efectivos cubertos e é o problema de sempre. Como ejemplo reciente mencionan lo ocurrido en Tribes, donde una vivienda resultó calcinada. O servicio é 24 horas, 365 días, para todos os galegos vivan onde vivan. E iso é o que teñen que garantizar, que ao final é pouco se crearon, para chegar onde os consorcios non chegan. Isto non vai de políticamente, hai que andas con só bombeiro de servicio, hai servicios que directamente non funcionan. Mentres todo isto sucede, aquí dentro botan o problema de unhos pos outros. Nesta casa din que a cousa da Xunta, na Xunta dinnos que a cousa das diputacións, e mentres eles discuten competencias, a realidade é que non hai servicio. Mentres botan valor fora, quen paga as consecuencias é a xente desta provincia. O lume non entende das administracións, os accidentes non esperan, e as emerxencias non poden depender de quen teña a culpa ese día. En el ámbito institucional critican la falta de avances en las negociaciones y señalan que por el momento solo ha aceptado la Diputación de Lugo.